Levaba moito tempo no paro e fixen o curso por mediación da Deputación na Cruz Roxa, fixen o curso de auxiliar de axuda a domicilio e gracias a iso e ás prácticas que as fixen en Alalás atopei traballo. Que ao pouquiño de acabar as prácticas xa me chamaron pa empezar a traballar, hasta o día de hoxe. É un proxecto europeo xestionado directamente pola Deputación Provincial de Lugo e cofinanciado nun 80% polo Fondo Social Europeo.